Chámome Ada González, son a técnica de turismo do Concello de Dumbría. Vin aquí ao foro xunto coas miñas compañeiras técnicas de turismo de outros concellos para amosar un pouco a nosa labor como técnicas e como profesionais do sector na administración pública. No meu caso concreto vin a explicar o que ven sendo Dumbría 5.0 e as 5 ferramentas de digitalización que ten agora en vigor o Concello de Dumbría no ámbito do turismo. Dumbría 5.0 realmente é unha estrategia, un proxecto, trata de dar a coñecer eses recursos turísticos que normalmente non están accesibles ao peregrino, ao visitante en xeral, en concreto neste caso ao peregrino, e ao mesmo tempo é unha maneira de atraer ese público máis novo, de outras xeracións, máis digital, a coñecer o patrimonio turístico do Concello de Dumbría. Penso que é fundamental facer foros porque é unha maneira, por un lado, de poñernos cara a moitas das compañeiras que habitualmente traballamos en rede, pero vía telemática ou telefónica, e ao mesmo tempo tamén para darlle visibilidade ás labores que a xente poda coñecer o que é o que facemos e tamén ao mesmo tempo nos coñecer que é o que fai outros territorios e tamén outras propostas, outros proxectos que vinculados ao camiño, porque das boas prácticas de outros territorios é o que podemos aprender algo.